na provincia de Ourense, onde temos o produto de calidade Amorea. Como nos gusta presumir del nunha festa? Hoxe, Festa da Anguía! Toc, toc, hasta la cocina, din por aí. Toc, toc hasta la cocina. Primeiro día da festa da Anguía e xa estamos, con colas. Con colas, canta xente pode haber aquí para degustar este produto? Pois non sei canta verá, pero bueno, ano pasado vendemos 1700 racións en 2 días. Cantas tendes preparados este ano? 750 kilos. O segredo dunha boa preparación dunha anguía? Bueno, lavala, limpala ben, matámolas e limpámolas nós. E logo nada, o noso adobo especial, allo, sale e logo panceta. Entón vamos dicir que as disfruten, verdad? Exactamente, que disfrutamos, que vos gusten e logo bailar co cinema. E por moitos anos máis? E por moitos anos máis. Xa soltaches os cartos? Xa se foron? Bueno, pero conforme porque merece a pena. Merece a pena soltar os cartos? Merece a pena soltar os cartos porque do ben comer e do bon beber é a mellor que se pode levar nesta vida. Dicen que sí. Dicen que comer, beber, hai outra cousa, pero... A anguila parece que non dá forza. Ah, sí? Sí. Cantas hai que comer para ter moita forza? Eu creo que con un par de racións chegan. A anguila de río, eso é... Bueno, xa foron tempos tamén, xa o foron mellor, tempos, non? pero bueno, vamos intentar que isto cada vez vaya a máis e que a festa da anguila pois corresponda como ten que ser. A proba obedes. Bueno, é que non sei se nos deixarán algo, Como non acabemos rápido a reportaxe, non papamos ni la colita. Ten colita, anguía? Ten. Unha pequenina. Pero hai que comerlle todo. Bueno, xa, pero xa toca anguía. Hai que chuparlla toda. Hai que chuparlla toda. Vivan as festas. Viva a festa da anguila e viva Castrelo de Miño. E viva tamén Telemiño. Bueno, típica pregunta. Sí. Es de aquí ou ves á festa? Sí. Veño á festa, hombre. Pero eu creo que podo... Son de preto. Bueno, aí ao lado. Pero non hai un río tan maravilloso como este, pero temos outras cousiñas interesantes. Eu que digo esas cousiñas interesantes de produtos, a anguía que ten de especial? Tela probado máis anos? Bueno, a min a anguía como galega que son ourensa encántame, o sea, se iba de pequena con meus pais, comer a barbantes, bueno, encántame, eu é que son de bo comer, que tú coñecerme. Acompañarlle un bo pan tamén de cea, sí, verdad? Son de cea, aí deu coa tecla, o pan de non cea... hai segredos. O pan de cea marida con todo, entón, que che vou dicir? A ver, Claro, as gafas, señora. Mira, Ela é de aquí, oriunda. Tú eres de aquí, Sí, entón. A ver, sí. presúmeme da zona, entón. Pois é unha zona maravillosa, mira que enclave máis bonito temos, co río Miño aquí, e nada para disfrutar dunhas anguiliñas, un pulpiño. E podese dicir que é xente de bo dente, non? Sí, mira que colas hai. Cantos anos estamos a falar de que se celebra esta festa? Moitos xa. Moitos. Non che sei decir exactamente, pero moitos. Mira, dadevos conta que temos Carlos grabando, outro paparazzi por aí. Bueno, canta televisión. Dimos o que nos vende soporte. Vivan as festas. Vivan. Viva Galicia, viva Ourense, vivan as festas. Moi ben. A prova verse que en todos, e a cola que dai a todo. No, pero aquí non se van esperando, a que xente que vaya comendo cando poda, non é? Hombre, se non enfrían. A mover la colita de la anguila, Cando sale? a mover la colita. Cando sale? Os lunes ás 10 da noite, Moi de ben. festa en festa, Pois en Telemiño. xa veremos logo. Creo que me equivoquei de mesa, porque non me queda nada, hai que chupar aquí. Un cachiño de pan, algo é Por algo. eso a min de rapaz me chamaban chupón, porque mira. Sí. No, que de bullas é ben. Que tal están? Ahora xa que estés dentro, xa están facendo digestión casi. Tan ricas sempre, Sí. sempre. Cantas veces tendes vido xa esta festa? Non se poden contar, fai moitísimo. Ala vai, mira, acabamos de botar o viño por aí. Eso dicen que dá boa suerte. Eso dá boa suerte e alegría. Non botámoslle un brindis, ahora que xa ciscamos o viño. Botámoslle un brindis. Veña, un brindis. Por moitos anos máis. Dalle un beso. Un vaso. Non se bebo, non despois xa tambaleo, ya armámola bien.
que eso non vai no sistema de cando estudiades que podedes beber un vasiño de viño. No sei ca non, eso só poden os curas cando dan a misa. Por moita festa, e por a festa da Anguía, moita saúde! Que se trai a unha festa gastronómica? Amigos, amor... De todo un pouco. Ah, sí? É importante. Traer sempre amigos, amor, de todo. E quen arrastra a quen neste caso? Quen arrastrou a quen? Bueno, neste caso, el arrastrou a min, porque, bueno, somos moi amigas, é difícil decirlle que non. De festa en festa, como a nós en Telemiño. Onde están as vosas anguías? Quen distribui o voso alimentación? Estamos esperando que cheguen, guardando a mesa. Que vos están facendo cola, non? Sí, sí, sí. Como experto en... Bueno, experto. En debullar, bueno, eu creo que lle verías hincar o dente. Home, un pouco. Así, mete a boca aí, fózalle aí. Hai que meter aí. Eu vou a cachiño. Non É a me gusta primeira espiño. vez? Non. Non. Sonche daqui. Ah, boa, pois presúmeme da zona. Non perdas o tempo, tú sigue comendo, Home, non. Xa falo eu, ovella que berra, no cao que perdes. Ah, é verdad, é verdad. É que me parece unha mesa moi fermosa, a familia linda, e ben preparada. Tortilla, empanada, postres por aí, xoguetada para o pequeno. Todo. Cantos sondes aquí na festa? Uy, seremos 13 ou 14. Buf, maravilloso, esa fartura, a familia. Aquí hai moito traballo tamén, Carliños, vámonos quedar nesta mesa que dous máis non se notan. En Galicia, e sobre todo Ourense, sempre hai un sitiño na mesa para comer, verdad? Sempre. Chao, chao! Ata a próxima festa, adiós! Chao, chao! Esto es el Castreso y pues nada, vamos a venir todos aquí al clan, vas a subir hasta el Castro y vamos a estar ahí todo el día. E vades todos así en pandilla ou máis ou menos, o sea, fades peñas, Hay ¿no? diferentes clanes. Sí. Hai moitos clanes. Cantos son? Aquí tades dous clanes. Ellos son un clan y nosotros somos otro clan. E levades vos ben ou hai folión aquí? Aquí non hai folión, non. Y nos llevamos bien. Aquí todos somos castrexos. Somos o clan da batucada, somos a Ah, o sea, somos a batucada, si aquí ves todos os instrumentos. Nada. O mellor da festa, dándolle mosca, home, claro. O sea, mellor da festa. Hai que amanecer ben. Perfecto. Con ruido e... Que clan sodes? Estrimios. Estrimios. Sí. A ver, Mira. os estrimios. ¡Ey! Somos o clan Os Brigantinos, pero que quero decir que somos unhas das primeiras, cando se organizou isto, que fomos ao Concello primeiritas a faer os traxes. E que che queda constancia que a Marbella... Que soy la matriarca. ¿Sí? Soy la ¿Quién chorboca? A ver, Maruxa, fala tú ahora. Nada, que hace 2 años también salimos a la calle vestidas para reivindicar lo que es esta fiesta y estamos encantadas. Fai 2 anos salimos, pero salimos 8 personas. Con unha pancarta reivindicando. E debido a eso, volveu a renacer a festa. Reivindicar que nada de botellón, disfrutar da vida que solo temos unha. Estamos hoxe aquí no folión Castrexo de Celanova para reivindicar a hospitalidade deste lugar. ¡Vamos, Castrexos! Sodes de algún clan ou vides a festa? Somos a ver, tiñamos un clan, pero ahora estamos solos, e bueno, vamos nos los dos con outra, con o meu irmão e a miña cuñada, pero bueno. Bueno, boa compañía. Somos dun clan, sí. Que podes dicir esta festa? Canto tempo levas vindo aquí? Bueno, eu estaba na asociación antiguamente,
xa fai 15 anos que non se facía, retomouse. Entón, a mí pareceme ben porque estuve como 6-7 anos organizando a festa. Nos vamos de Castrexos, do clan Cachiquimbra, pois, que che conto sobre a festa? Sí, contame algo da festa, o que máis che gusta da festa? Pois gústame que teñamos que subir ata o monte, aínda que é un pouco cansado porque o camiño é moi bonito e vense a todos a xente cos traxes e todo. Onde vives? Nós vimos de Xinzo, viñamos lle botar unha mão aquí aos Castrexos de Celanova, que sei que teñen un problema aí con os romanos. Hai un problema con os romanos, non? Si, sei que teñen un problema, entonces somos veciños, dixemos, vai, botar unha mão a esta xentiña. De moi boa gana, de moi boa gana. Entón, a xuntaros cos clanes e a loitar contra os romanos. Efectivamente, hoxe toca aquí, en 2 semanas toca en Xinzo, xuntámonos todos e listo. Estamos aquí con un jefe romano, contame. O sea, como é isto? O sea, como é o teu grupo? Pois o meu grupo, como podedes observar por aquí, os romanos estamos esperando ainda por riba algúns máis que están pendentes de chegar. E nada, acercarémonos hasta xunto o xefe Celobre, o xefe dos Castrexos, a ver si realmente decidiron a negociar, claro. A negociar e decidiron firmar o pacto, e se non, pois igual, se non o firman, pois terémonos que ver as caras. Pero bueno, esperamos que acepten e que poidamos ter de feito a tábula hospitium. A festa é boa porque se está recuperando despois de bastantes anos perdidos e hasta traemos a xente de América, de Madrid e de todas partes. Eres de América? Sí, de New Jersey. Entón, que te está parecendo a experiencia? ¿Bien? Me encanta. Cuando era pequeña lo veía siempre, pero no me dejaban a unirme. Pero ahora sí. Que se reúna o pueblo. É o máis importante, que estemos todos xuntos e tirar polas tradicións, que é o que se vai perdendo. Pois aquí estamos, neste maravilloso atrio, e despedimos esta festa de historia, tradición, bo ambiente e reivindicación. Vivan os Castrexos, vivan os romanos e viva a historia de Galiza, porque ten moita e para todos. Que teñades gran consciencia da trascendencia deste día. Benvidos a nobre e irreductible cidade de Coelernia. A paz que vos ofrecemos, collerédela se queredes. Escoitástesme? Pero agora, antes, acolla estes presentes que che traemos da Prefectura Romana. Escoitade! Remataron xa os tempos de liortas e de enfrontamentos. É hora de novos tempos. A xentiña de Ourense gústanos moito o dito de que é mellor comer apretados que traballar floxos. En San Lorenzo de Piñor, na festa. Enténdenche moito disto. Vamos a ver se temos un sitio, se non están tan apretados. Imos alá. Hola, que tal? Chegou o telemiño de festa en festa. A ver, un sitiño.
Caches en la mar. Bueno, apretarémonos. Voume portar ben, pero deixaronme sola. Con todos os lacóns ricos... No, xa me pillaron. Casi me vexo sola e digo, vou nos zampar eu. Verdad? Pero iba a ser moito para mí. Pero non son moitos. Mima. Levantamos a tapiña, mira. Responsable un pouquiño aquí de equipo, Cóntame un pouquiño esta xuntanza de persoal, mira que nos andan ali, que esta xentiña coñezo a por Piñor. Sí, sí. Que estamos moi cerca, San Lorenzo de Piñor, pero Sí. vindes das Neves tamén. Sí, bueno, porque as festas unificáronse e xa vimos un pouco cansadiñas das neves, sí. Bueno, sei que atendes pilas suficientes, Temos pilas. Que temos de menú? Contame. De menú primeiro temos salpicón de marisco e de segundo codillos con patatas e ensalada da huerta, feita por nós. Bueno, que rico produto. Mira, que ben se come nesta terriña. Ah, que E Ourense pode presumir de produto, Sí, ou non? sí, sí, de produto autóctono. Presúmeme. Hortalizo total. Presúmeme ti da xente de Piñor que ten de especial esta xuntanza que fai os veciños e as veciñas maravillosos. Contame, algún Pois a encanto xente especial? de Piñor é fantástica. Hoxe empezamos co folión as segundas festas, porque claro, temos dúas. As segundas festas cun folión de fuegos, que a xente pois estremeceuselle todo porque había moitos anos que non se botaba un folión así Escoitámoslo desde completo. Ourense, Non me digas. Home, claro que podo dicir que estaba no couto e digo, andan os de Piñor armándoa. Sí, sí, Escoitouse sí, sí, sí. bien. E despois casi vamos ás varillas das que había, Sí, bueno, Grandísimas. claro. E que máis nos queda? Cantos días? Bueno, quedannos hasta o luns, que é o propio día de San Lourenzo. Bueno, esta comida é unha comida popular que se empezou hai uns anos e ten moito éxito porque estamos aquí á fresca, facendo familia. Nos hai millores en toda a comarca de Galicia. O segredo para que aguante o corpo de festa? Exactamente. Novos é que nos gusta a marcha. No, para, siga. Unha cousa, a xente nova baila ou non baila? Bailamos, aquí bailamos na cama. Claro. Colledes ese consello. Se non bailades na festa, bailamos Na cama. e punto. A bailar. Vivir en Piñor, que bonito é. Botamos un brindis. Bella. Por Piñor e por moita festa. É pola Conchi. Viva! Viva Piñor! O ambiente respírase. O que ve pa Piñor xa non marcha. Eu non sei. Entonces, eu non sei. Os de parada dicen que se Veñemos de acoplan. parada, sí. Moita xente. Veixo por moi sentadiñas. Sí. E non sei quen vai servir o a cea. Non sei se... Por da comisión. O servicio a domicilio, a la mesita. Eso pagamos. Bueno, eu non te enteras se me quedo aquí, non? Tocouche. A ver, presúmeme tú, xente nova. Bueno, estáse ben. Estase ben? Que ten de especial estas xuntanzas, estas tías que levades facendo xa tantos anos? Ti tamén és daqui, verdad? Hombre, Ou ves a festa? no, eu son de aquí. Pois presúmeme de Piñor. Pero vai beber que se seca a boca ao entrevistar. Claro. Bueno, é un sitio tranquilo, moi de festa. Tranquilos, os seres unhos festeiros e unhos juerguistas. Bueno, pero síntese no corazón. E o verán como se leva? Uf, un calor. Sara, Cóntame. truco del almendruco para aguantar as festas de Piñor, por favor, Sin, non hai censura, tú dalle a todo. A ver, eu creo que o principal é que che guste bailar. É No verdade, momento no que empeza a música e empezas a bailar, pasa o tempo nun momentiño. esa é verdadeira, que guste bailar é o que vos dá forza en Piñor. Sí, un aplauso, acertao, acierto. Segunda, vamos a escoitar a segunda. A ver. A segunda, cal é o segundo truco? Dormir ben, descansar ben, estar ao sol. Home, precisamente eu creo que dormir ben no, porque no momento no que durmes xa che entra un pouquiño a modorra, entón dormir o xusto necesario como para poder ao día seguinte volver á festa, porque son moitos días de festa. Entón, a segunda é dormir o xusto, e o necesario, esa é verdade, xa están acendendo. Non. Sí. Outro que bien, outro que. Claro, non acomodarse. Unha terceira? Ser de Piñor de pura cepa e punto. Ser de Piñor de pura cepa e acertada. Sí. Que tal? Bo proveito. Gracias.
Mira, eu sempre digo que é mellor comer apretados que traballar floxos. Eso siempre. Verdad? Siempre. Eso está moi ben. Moi ben. Porque aquí vexo que, aunque me queira sentar, que moito sitio non vou ter. Bueno, un riconciño ainda cho facemos, que tú eres delgada. Verdad? Bueno, fíjate das delgadas, ao mellor o sitio sí, pero despois papo o meu, yo o teu. Bueno, chega. Sí, comparto. Cantos bailes llevades votar despois, entonces? Alguno igual, sí. Que tal o estades a pasar? Muy bien, muy bien. Risa asegurada, non é? Home, tanto, outra cousa non, pero reímos como... Hola. Mira, de festa en festa non quere perderse nada. Busco trabajo de artista. Veña, escoita, aproveita, que eres reporteiro na seguinte. Mira, pois entrevistas, se queres 5 segundiños así de fama, entrevistas aos compañeiros. Eu, escoita, e así eu vou buscando onde comer. Que queres que os entrevisteu? Sí. Non dixeche que quería ser artista. Tiago, non se pode falar, me cago en Dios. Pois yo todo a pé da letra. Eu son daqui do pueblo. Non, mas se queres entrevista non hai problema. Veña, un solo, e así eu vou buscando onde se haga. Pues mira. Guille, chama. Hola, muy buenas. ¿Qué opina usted aquí de la fiesta de Piñor? Muy bien, muy bien. Yo llevo una semana sin comer y me dijeron que aquí podía comer algo. Pues vas a echar otro día más sin comer. Non hai mellor proba que a que vedes aquí. Ben rilleu a xente. Isto foi un gustazo. Hai pulpos e pulpos, e hai pulpos que se perden nun garaxe, e os pulpos doxe perdense aquí na festa do pulpo do Carballiño. E como podedes ver, está cheo de xente, así que vamos ver que se coce, e si podo comer un pouco de pulpo que xa teño fame. Estás ao final, é tan cerca de min, a sala está chea, se toco a por ti, e quero pensar que sempre vai ser así, pero doe-me o peito, pensar doe-me o peito. Vale, pois quero que me contes, vale, aparte do pulpo, que é o que máis che gusta desta festa, o que primeiro che veña a cabeza, contando co pulpo. Carballeira esta. A carballeira. É logo. Valórala moito. Home, hai árboles autóctonos de aquí, eu non vexo ningún eucalipto que está a comelo todo. Porque hai poucos espazos como este, diría. Seguramente. E o ambiente da festa, vou che preguntar a ti, como ves o ambiente da festa? No sé. De momento. Bien. Bien, de momento. Bien. Buena sí, gente, sí, buena gente, buen ambiente, sí, buena sí. comida. Aí. Cámara contra cámara. Entón, vadelo pasar moi ben hoxe, seguramente. Sí, moi bien. Hoxe isto está cheo, pero cheo de xente. Dígoche unha cousa, ven un pulpo espectacular, pero o viño de aquí, coidado que eso promete. Eso sube, Sube de caralho. O viño aquí, sobre todo o branco, engaña, é como beber agua. Bebes, e de repente, pum, te un baío. Alguén me lanza un berro así de benvida ou que? Aquí! Veña, xa aproveito. Ui, espera. Así. Ai, de corcho, que maravilla. Hai que con calor. Bueno, pues nesta mesa tedes de todo. Tedes pemento, pulpo, pan, viño e viño blanco, do mellor. Bueno, vexo que vades corporativo. Vedes que a mesma camiseta, todo. A camiseta do pulpo de España, cas 2 estrelas, moi ben. Entón, contádeme, que tal o ambiente? Como estades? Moi ben, estamos contentísimos, o pulpo está boísimo. Unha maravilla. Por sodes veteranas, ¿verdad? Sí. Dices todos los años. Carai, bueno, pues eso que sabedes o que pedimos. Pedimos todos los anos. Tortilla, pemento, pulpo, maravilla. Viño, Maravilla, claro. maravilla. Por nada, disfrutar. probar? Pues mira, non te digo que no. Proba uno. A ver, vou probar outro cachillo. Proba. É que non probei en todo o día, sabes? Bueno, Oh. si son de todo día non pasa nada. Mira, eu vou salir aquí con un empacho de pulpo, que me soy tentáculo normal. Bueno, contadme, é a primeira vez que vides ou... Yo sí, es la primera vez que vengo. Que tal a experiencia? Bien, mucha gente. Siempre, los domingos aquí, siempre. De mucha gente. ¿Habías probado el pulpo antes o no? Sí. ¿Y te gusta? Bueno, no es mi plato fuerte, pero... Hay que acostumbrarse, ¿no? Sí. Pues nada, pues a pasarlo muy bien. Después va a desbailar, ¿no? Digo, que hai orquestra. Vamos a ver quién baila y después ya miraremos y bailamos. Depende do tipo de orquestra, ¿no? Sí, bueno, sí, de cómo estén os ánimos. ¿sabes? Sempre é importante. Hombre, claro, si no... Pues a pasarlo muy bien todos aquí, vale? Veña, chao. Pensar doe-me o peito. Meu coração de melón, flor de primavera, meu cariño, meu amor encantado de que viñera. Meu coração de melón, miña flor de primavera, meu cariño,
pero xa non tedes pulpo ningún. A ver, que me sento aquí. Por Dios, eu viña por un pouco de pulpo. A ver, pincho, vou pinchar. Veña, xa está. A ver, aquí vou. O primer cacho de pulpo, Buenísimo. Bueno, contádeme, que tal? Bien, muy bien, muy bien. É o primer ano que vides ou vides todo? El año que venimos. Sí. Sí. ¿Y qué tal la experiencia? Bien. Muy bien, muy bien. Muy animado, Muy bien. O sea, que el pulpo gusta bien. El pulpo está buenísimo. Pica un pouco, Pica un poco, Oh, claro, como pica. Mira, tú mira. Epa, perdón. Invítame que sentar e non hai pulpo ningún. Bueno, entonces sois de Alicante. De Alicante somos, venimos. É o primer ano que vides? No, la segunda. Ah, segunda. Mi hijo la primera. ¿Qué tal la experiencia? Fantástica, fantástica, todo muy bueno, realmente para volver. Feito vides no día máis fuerte, que sepades. Amigo, o domingo é o mellor día da festa do pulpo, porque aparte ven moita máis xente e hai moito máis ambiente. E o pulpo que tal? Me ha encantado, buenísimo, muy bueno, muy blandito y muy bueno, me ha encantado. O sea, que podías dicirlle a cámara que o pulpo de Carballiño é o mellor pulpo do mundo? Sí, claro, el pulpo de Carbañino es el mejor pulpo del mundo. Un aplauso aí, por favor, genial. Xa vedes, a xente opina, é o que hai. É que ten moito picante ou pouco picante? Pouco picante. Pica moito? No. O sea, pemento dulce, non? Dulce, dulce. A ver, eu tamén prefiro sin picante. Somos de picante siempre, siempre. É que tal, é a primeira vez que vides ou tedes vides máis sano? Porque esta xente ven aquí xa con camiseta e todo. Claro, pero es que somos de Valencia. Amigo, yo vengo todos los años, todos los años. Que pensar do pulpo de Carballiño? É o mellor pulpo do mundo? Sí. Saludé a muller. Ole, que maravilla, pero que ambientazo tedes aquí. Pero espera, vexo moita xente pouco pulpo, xa o comestes todo. Nada, que o pulpo témolo había. Tédelo a remollo. Ali abaixo na... Bueno. Na carpa do ayuntamiento. Bueno, a mellor carpa de todas. ¡Hombre! Como? No, están cortando el pulpo. Bueno, pues mellor rabo ou cachiño? Millor o Enteiro, rabo, verdad? sí. Sempre un rabo enteiro, sempre millor. Bueno, contame, que sois unha peña, un grupo, que sois? Un grupo. Un grupiño, sí. Da Coruña, Amigos dos Castros. Lee. Anda, como se chama? Amigos dos Castros. Amigos dos Castros, que guai, que ben. Vivimos en el barrio de los Castros. Ali Y na nosotros, Coruña. claro, y somos una pandilla. Oh, de maravilla, el domingo mellor todavía, porque, a ver, a xente está descansando de traballar toda a semana e polo menos ven aquí e se divirte. Veñen a disfrutar. Efectivamente. Mira, vou che dicir unha cousa. Tú sabes como se saludan os pulpos? Nin idea, eso sí que non me pregunto se non o sei. Cos Cuá, oito dedos, cos oito dedos, así. Así que, mira, nos levamos vindo 12 anos. 12 anos? 12 anos. Somos de Coruña. Vexo que vos sodes de Miño, moi cerquiña. Bueno, nós somos de Coruña, do barrio dos Castros, levamos 12 anos vindo a esta festa. Bueno, estamos no recinto, sabedes onde está o rollo, ali vamos con as entradas para o recinto, e a verdad, a organización está moi ben. Yo voy a reivindicar aquí unha cosa. La organización, muy bien. La venta de entradas, fatal. Y te digo por qué. Porque la gente que venimos de Coruña, este año está dedicada a Lanzarote, creo que es, bueno, todos estos sitios, ¿qué pasa? Tenemos que venir a buscar las entradas a Orense justo el día que hacen la repartición de las entradas. Eso no puede ser. Bueno, xentiña, pois hoxe despedímonos aquí na festa do pulpo. Eu vou seguir bailando e comendo, que é o que máis me gusta. Adiós.